A ruta das tapas deste mes de decembro cancelouse a causa desa situación sanitaria que agora mesmo vive o Carballiño, con varias semanas á alza. Os hostaleiros esperan que para o mes de xaneiro poidase celebrar de novo esta ruta. A ruta das tapas, que debería celebrarse mañá venres de novo, queda cancelada ata novo aviso. Dende o Concello do Carballiño aseguran que se trata dunha decisión tomada por prudencia ante o incremento de contaxios da COVID-19 que se están a dar nestas últimas semanas. Agardan que para a próxima edición, no mes de xaneiro, a situación sanitaria permita que se poida levar a cabo. Ademais, o sector hostaleiro tamén ve con preocupación estas datas de Nadal, que comezan a celebrarse con comidas e ceas de empresa. A situación en xeral fai que a xente volva á prudencia cancelando algunhas destas celebracións, aínda que algúns consideran que cumprindo cas medidas non teñen por que cancelarse. Foi unha etapa que fixemos que saliu ben, foi a primeira, non foi maravillosa, pero bueno, saliu moi ben porque se esperaba. Pero bueno, aí estamos esperando polas siguientes, e a anulación da siguiente pois foi pensando na subida do COVID. Entonces, intentamos que non houbera aglomeración de xente nos locales e anulamos a tapa. A hostelería non é a do problema, o problema é outras cousas que a xente, festas privadas, un montón de cousas. A hostelería tratamos de ter todo en orden, ter todo limpio, ter todo acomodado, que a xente poida entrar e que use a mascarilla, que estén o maior posible aportando a obligación que teñen de cuidarse desta pandemia, pero bueno, esperemos que isto vaya a menos e que agora vaya parando. Hoxe creo que subiu un pouquiño, pero esperemos que vaya baixando todo e a hostelería non é a culpable deste tema. Pareceu moi ben, perfeito. Houve xente por aquí? Muita xente. As tapas era em pessoa às 8 e seguia até às 11, às 10:30 já não tinha mais. Claro, estávamos preparados para repetir, foi cancelado. Foi muito mal, né? Por que foi cancelado? Deve ser devido ao aumento do COVID, né? Aumento de... que estava subindo os contágios em Carballiño.